A previsión é ter listos os informes técnicos e xurídicos na próxima semana para enviarlos a Xunta e que esta acepte o proxecto. Unha tarefa doada porque xa o ten consensuado con Xestur e co Concello. Logo tería que ser aprobado polo Pleno Municipal para iniciar o proceso de adquisición dos terreos. A fase seguinte, unha vez que informen favorablemente, pois é que veña o Concello para a súa aprobación por o Pleno, e logo, mentres tanto, Xestur, por tal e como dixo don Javier Domínguez, pois está conseguindo os terrenos de mutuo acuerdo, xa hai unha cantidade importante deles pactados de mutuo acuerdo. Obviamente, o que non se te chegado de mutuo acuerdo non queda máis remedio que expropialo, pero bueno, confiamos en que non sea unha cantidade moi importante a caixa que expropiar, porque hai que decir que os terrenos estánse pagando moi ben, eu diría que demasiado ben. O prezo do metro cadrado sitúase entre os 90 e os 95 euros, segundo o xerente de Xestur, tres veces máis do que se está pagando polo AVE. En total son 57 os propietarios afectados. Pero estaremos hablando, si en el anterior fueron 80 euros, igual aquí estamos hablando entre 90 y 95 euros por esos motivos. Es un precio orientativo que habrá que cerrar una vez que presentada esta modificación hagamos los cálculos de urbanización exactos. Pero, repito, sobre todo, lo que nos lleva a ese precio es el precio que se ha pagado anteriormente por los terrenos que ha sido de precio.